Esta mañá o contaconto Sanxo Moure e o músico Servando Barreiro encheron a rúa da vila de esperanza a través da música das árbores. Unha xornada na que os lumes destruen de novo Monte Galego unha actividade educativa e lúdica serviu para defender ante os nenos o futuro das nosas árbores. O burro caramulo baixou nesta singular procesión a favor da natureza e carrexou a moitos nenos desexosos de gozar das historias destes dous artistas e activistas, os que, como sempre, volveron conectar á perfección. A xornada rematou na aula infantil da biblioteca, impulsora desta actividade que sirva hoxe para condenar o atentado natural que vive a nosa terra un verán máis e lembrar que o noso patrimonio son as nosas árbores.